O Goberno galego aproba a oferta pública de emprego de sanidade pro ano que ven. Vanse convocar 1.300 prazas, coas que saíron a concurso este ano son un total de 5.650. Moi boas tardes, o presidente Alfonso Rueda avanza que van seguir dialogando cos colexios médicos de Galicia para mellorar a atención primaria. Rueda asegura que está descartado pechar centros médicos e adianta que está en marcha un plan para construir máis. Lois. Di o presidente Marta que Galicia non pecha centro de saúde ningún, que nin o Sergas o pretende, nin os médicos lles pediron tal cousa, que o que compre facer é reorganizar a asistencia naqueles centros de saúde que teñen aínda vacantes sen cubrir. Por parte da Xunta de Galicia, nin por parte dos colexios médicos se plantexou o peche de ningún centro sanitario. Non tería sentido, ademais, digo, non se nos plantexou por parte dos médicos e non se plantexou por parte da Xunta de Galicia, que ademais temos un programa en marcha moi ambicioso de consolidación e mellora e nova construción de centros de saúde. Xa son 5 sobres con material explosivo enviados a distintas oficinas ou empresas e acabase de facer público que unha desas cartas ía dirixida ao propio presidente do goberno. E que chegou a Moncloa hai unha semana, o pasado 24 de novembro. Os outros 4 sobres remitironos á Embaixada de Ucraína, unha empresa de armas de Zaragoza, a base do Exército do Aire en Torrexón e máis a Ministra de Defensa. Todos estaban escritos coa mesma letra, polo de agora non se levou a alerta antiterrorista. Creo que los hechos tengan entidad, al menos por el momento, como para hablar de convocar a la mesa de valoración del nivel de alerta terrorista. Un apuntamento máis neste tema. Esta hora está acordoada a Embaixada Americana en Madrid. Neste telexornal mediodía estaremos nese punto para coñecer que está sucedendo. A noticia saltou con eses sobres explosivos, mentre en clave política non arrefría a polémica que rodea dous ministros, a ministra de Igualdade e Mailo de Interior, pola lei do sí e sí e pola morte de migrantes no valado de Melilla. O Partido Popular pide que dimitan os dous e concentrouse hoxe ás portas do hemiciclo, o día despois de que a ministra Montero os acusara en sede parlamentaria de promover a cultura da violación. Tamén xeraron polémicas declaracións do presidente de Aragón, o socialista Javier Lambán, cargando con dureza contra o líder do seu partido, Pedro Sánchez. Lambán dixo que a España lle iría mellor se fose secretario xeral do PSOE o asturiano Javier Fernández. Cuando Alfredo Pérez Rubalcaba dimite de la secretaría general en el año 2014, debió ser secretario general Javier Fernández. Yo se lo pedí, se lo rogué, se lo imploré. Javier se negó a asumir esa responsabilidad y mejor le hubiera ido a este país. Tras estas palabras, Lambán tivo que sair dar explicacións. Dixo que as súas declaracións foron inoportunas e asegurou que él é leal a Pedro Sánchez. Dende a dirección do PSOE, quítanlle ferro. Pilar Alegría lembrou que no seu partido sempre existiron distintas posicións. Siempre ha habido en nuestro partido, lógicamente, ustedes conocen que siempre ha habido debates, opiniones y distintas posiciones en algunos temas. Estamos moi pendentes de Lugo, ali o único detido polo asasinato de Cristina Cabo xa lle confesou a policía que a matou a coiteladas e deu varios datos sobre o crime. Dixo que lle pedira cartos e que ela se negara a darllos e asegurou que estaba drogado. Tras esas declaracións pasou a disposición do xuíz, Noelia. Sí, eleva Marta máis de 5 horas no interior deste xulgados de Lugo, onde ao parecer se acolleu o seu dereito a non declarar. Remitiuse o que onte lle contou a policía na comisaría onde confesou o crime. Hai algúns medios que afondan no contido desa declaración e desa confesión, onde ao parecer dixo que matara a Cristina na Xenado baixo os efectos das drogas que os dous consumiran e tras unha discusión por cartos que se lle foi das mans. No rural vívese moi ben, ou polo menos iso é o que aseguran 7 de cada 10 habitantes das aldeas que nin sequera pensan na posibilidade de mudarense á cidade. É o que recolle un estudo contra o despoboamento da Fundación España Habitar que hoxe confirmamos con veciños de aldeas galegas. Para eles, o mellor é a boa convivencia, a facilidade para criar os fillos e poder vivir con menos estrés. Aquí hai que vir a traballar, pero non tes esa presión. E despois tes unha calidad de vida muchísimo mellor. Andas por fora, respiras aire puro. Non cambio por nada, non, por nada. Aquí levámonos todos perfectamente. Axudámonos uns aos outros, sin problema ningún. Saíu o último SM, o Estudo Xeral de Medios, que mide a audiencia de empresas de comunicación de toda España. E confirma que a Televisión de Galicia é a canle máis vista neste ano móvil na nosa comunidade. E tamén que é, unha onda máis, a cadea autonómica máis vista de toda España.
A audiencia das dúas se media ás 3, a hora deste telexornal mediodía, chega ao 40% e case duplica a segunda opción máis vista. En canto tempo sae o sol, comezamos o mes de Nadal cun anticiclón. Teremos unha tarde despexada en toda a comunidade, agás na Mariña, onde podería haber algunha nube baixa. As temperaturas máximas van subir un pouco. Xoves 1 de decembro, comezamos.